Reflexións ao chou. Din que as mulleres somos malas unhas para as outras. É un dito que está así. Eu non o creo. Ou si? Creo que se nos educa para competir entre nós. Cando metes un home na ecuación, a competición a veces vólvese case cómica. E esa maldade, para min, xa non é maldade. É outro deses fenómenos do absurdo neoliberal no que mulleres que deberían ser maduras, ser conscientes de si, tampouco saben medir as consecuencias dos seus actos. Xa non vou dicir o mal que che poden facer a ti. Sí? En fin, senón o que iso significa para elas despois. De algunha maneira, como están interpretando un guión que o patriarcado escribiu para elas, pois todo está ben. Ti, outra muller, pois interpretarás o teu. Cando hai un home na ecuación, ese guión pasa porque ti queres estar aí a ver quen é mellor. Non é se somos malas unhas para as outras, é que ten que haber unha competición. E despois están persoas como a min, glitch, fallo do sistema, que non sigo ningún deses guións. Retírome. Que as mulleres aceptemos eses guións fai, e esa competición entre nós, fai que saquemos o foco do home en cuestión, dos homes en xeral, do que eles fan. Esta competición de a ver se a min me escolle faime estar mirando para as outras a ver se eu son mellor, peor, sí, ou a ver se o día que fale con el deixo quedar mal a outra. É unha tipa así e tal. É que ademais é que son conversas tan habituais que eu, sabes, quítome de aí. E aí non estás vendo ese home do que ti queres validación ou ti queres ser a escollida. Que clase de home é? Ou peor, que clase de ser humano é? Realmente valche esa validación? E aí vou. Ese home que fixo merda sobre outra muller, ti vas ver esa merda como que el fai como algo que te coloca a ti mellor no ranking, ou valo ver como un home que decide facer merda sobre unha muller. Eu non valoro a un home desde a escaseza. Mira cantas o queren, sabes? Non valoro a un home desde aí, eu valoro a un home polo ser humano que é. Igual que a unha muller, bueno, vaya, mira ti, a igualdade, que cousa. Polo ser humano que é. Valorar homes polas mulleres que teñen de arredor querendo que as elixen. Eu sácome de aí. Non compito con outras mulleres e, a ser posible, retírome para que non compitan comigo. Dicir, compite con quen queiras. Comigo non tes que competir. Cando un home centro do universo se está valendo deste comportamento feminino de que competimos entre nós, eu non quedo aí. Porque é outra das formas que teñen de volvernos obxecto para triangular e non recoñecernos humanas, recoñecernos iguais e valorarnos eles a nós polas nosas cualidades humanas e non por compite que ela está máis buena que a ti. Compite que ela, non sei, ten un traballo mellor co teu. Compite que ela, eu que sei, sí, entendémonos. Vale, pois eu saio de aí. Non quero que ningunha muller compita comigo.
Se vou ter mulleres na miña vida, quero que sexan amigas compañeiras de vida. Non queren? Non están obrigadas, poden facer o que queiran. E non xulgo esas mulleres. Eu sinalo e xulgo o mecanismo social que as fai colocarse aí. Que as fai colocarse ao servizo deses egos masculinos. E os homes, cando fan estas xogadas, me vas usar como obxecto que fala do teu valor e todo máis, mira, é que eu, sabes, son república independente, sabes, eu non son o valor de ninguén, en absoluto. Eu retírome de aí, mira, o teu valor búscao en ti, meu amigo, ti verás. Que ademais, ese home que fai iso non te está vendo humana. Estáte utilizando ata cando non estás, para triangular contigo. É importante sair de aí. Sair de aí, non o mesmo, non para facerlle mal a él, para protexerte ti, para protexer a túa imaxe, para ser quen ti és, e non quen el di quen és, que és, e moito menos quen el di que és para el. Porque ti, para calquera home do mundo, és o que ti decides. Xa és grandiño, represéntate ti por ti. Comigo non contes. E se queres ser meu amigo, que se vexa. Como a muller, non vou ser o que se espera de min. Vou ser quen eu son. Claro, si deixas de... rompes o poder, ese poder que eles queren ter, e ese control que eles queren ter, só funcionan tanto nós, somos o que se espera de nós. Pero se deixas de selo, decides ti. E non é un poder nin un control que non é facerlle mal ao tipo, é sair, dicir, sabes, dicir, ui, a min esta obra de teatro xa non me gusta, ala, bótome fora, seguide vos. É difícil de facer, porque en realidade estamos adestradas, case domesticadas, para interpretar eses papéis que o patriarcado escribiu para nós, pero eu racheinos todos. E chego a improviso, a min gústame moito improvisar.